O proxecto, que se atopa xa na súa fase final, pretende favorecer a humanización de Palmeira, especialmente na contornada estrada AC305 que divide o núcleo de poboación. Uns proxectos piloto que o que tratan é de confluir o que é o tramo de rodadura con tramos urbanos de comunicación entre a parte norte, bueno, en este caso este-oeste, é dicir, a parte portuaria co resto da parte do pueblo que moitas veces separa esa infraestructura. Con este fin plantéxanse actuacións en varios puntos como os accesos principais ao núcleo ou á zona portuaria. Están traballando nunha zona que sería a da entrada do cementerio, é dicir, nas dúas entradas, na do cementerio e na entrada de Rúa do Norte. E despois dúas zonas centrales, que sería a entrada actual do Porto e a entrada que lle chaman da Ponte. Eso máis ou menos son donde están traballando en darlle á carretera un contido incluso visual diferente. Se un condutor ve árboles nas beiras, ve bancos, ve tal, pois evidentemente sabe que non é unha autopista. En función dos resultados deste proxecto piloto, o Concello non descarta acometer actuacións similares noutras zonas como Castiñeiras.